O número de positivos por este brote de COVID en Boiro son 4, tres membros dunha mesma familia e un turista, co que ao parecer estiveron en contacto. Podería ser de novo un novo caso importado de fóra da nosa comunidade. O Concello foi coñecedor do brote a través da propia Consellería de Sanidade, que xa estableceu os protocolos necesarios para este tipo de casos. Todos eles presentan síntomas leves e permanecen illados nos seus domicilios. Ademais, estanse a realizar tamén estudos a outros posibles contactos. Estamos en contacto ca Jefatura Territorial de Sanidade en todo momento. Hoxe mesmo a mañá a primeira hora estou falando ca xefa territorial e acto seguido xa dende o fin de semana activamos o protocolo do tema do COVID. Hoxe xa tuvemos a comisión e volvemos a reactivar todo aquel protocolo que tiñamos fai un mes. Xa falamos ca Cruz Vermella, xa falamos con Cáritas para poñer todos os protocolos que tiñamos en marcha. Xa dende servicios sociales xa se van a poñer en contacto con estas familias, tanto para que estén aisladas, tanto para a recollida do lixo, como para ir de facer as compras aos supermercados, tal e cual o tiñamos xa programado cando foi o tema da pandemia. O Concello decidiu intensificar tamén a desinfección naquelas zonas nas que se produce maior aglomeración de xente. A ver, estábamos facendo desinfeccións moi moi puntuales, naturalmente non ca mesma intensidade que estaba facendo cando foi da pandemia, pero dende hoxe xa na comisión decidimos volver a articular todas esas medidas, incluída a desinfección. Vamos a empezar outra vez cos baldeos intensivos de desinfección e, bueno, articular todos os protocolos que tiñamos establecidos. Sen querer crear alarmismo, dende o Concello envíase unha mensaxe de tranquilidade, tanto a veciños como a visitantes, ao tempo que se apela á responsabilidade para que se extremen as medidas de prevención. Desde o Concello non queremos crear alarmismos, pero sí queremos ser un goberno responsable e queremos volver a reactivar e simplemente dicirlle aos ciudadanos de Boiro e á xente que nos visita que moita precaución, non é cousa de alarmismo, pero porque son casos que están controlados, pero queremos un acto de responsabilidade por parte do ciudadano e máis deste Concello para evitar que isto vaya máis.